Saudos, que tal, como están? Tras o repunte de atropelos dos últimos meses, o Concello xa se puxo mans á obra, mellorando a seguridade en varios pasos de peóns. A vindeira medida afectará a Virxe da Cerca, onde o Goberno reforzará a sinalización respectando a imaxe da zona histórica. Con 25 atropelos no que levamos de ano, algúns moi graves, o Concello comezou a traballar en mellorar a visibilidade e sinalización dos pasos de peóns, xa que moitos dos sinistros ocorridos nestes meses tiveron lugar cando as vítimas estaban a cruzar. Tras intervir en Santa Marta, agora o Goberno xa está a traballar nun proxecto que reforce a seguridade nos pasos de cebra da Rúa Virxe da Cerca. Sí, estamos xa avaliando intervir en Virxen da Cerca, que tamén ten de 4 ou 5 pasos de cebra onde hai un volumen moi alto, hai zona escolar e hai algúns deles que, que un reforzo nas medidas de visibilidade viríalles ben e nas vindeiras semanas, dependerá un pouco da climatoloxía, traballaremos nele. A parte de un reforzo como fixemos na zona de Santa Marta, neste caso non será con pintura vermella, pois é zona histórica e non é moi acaído, pero sí que a pintura está de doble capa con arena intermedia que cambia o son do coche cando chegas ao paso de cebra e chama a atención do condutor ou da condutora. Posiblemente instalemos algún tipo de ollo de gato ou algo así que reforce a visibilidade nocturna desos pasos de cebra sin ser unha instalación eléctrica. Palabras de Xanduro tras visitar o Parque Infantil de Galeras, aberto ao público dende o pasado venres. O concelleiro amosábase encantado de que puidera renovarse esta zona de xogos por primeira vez despois de 14 anos, grazas a un investimento de preto de 75.000 euros. Ademais, recalcaba que neste proxecto se fixe unha firme aposta pola inclusión, incorporando elementos adaptados para nenos con diversidade funcional. A parte, evidentemente, do seu aspecto estético e lúdico, pareceunos importante salientar a preparación para aceptar a diversidade que temos na nosa sociedade. É un parque totalmente accesible para xente con distintas discapacidades motrices, mesmo con autonomía, é dicir, só en determinados puntos necesitaría unha persoa de apoio. Ten un columpio específico para a xente tamén con discapacidade motriz. A nova área de xogos recolle un total de 66 actividades distintas como tobogáns, un túnel, unha rede de cordas, unha cama elástica ou un xogo de teléfonos. O parque infantil poderá ser empregado por 126 usuarios ao mesmo tempo. Todo isto no mesmo día no que o alcalde viaxaba a Madrid para manter un encontro co presidente do Adif. A xuntanza entre Martiño Noriega e Juan Bravo serviu para concretar diversos puntos da estación intermodal. Ademais, na reunión falouse de retomar o proxecto da estación de mercadorías da Sionlla tras pasar moitos anos nun caixón. Nova reunión do alcalde en Madrid en torno á intermodal. O encontro de hoxe foi co presidente de Adif, co obxectivo de poñer en marcha canto antes o proceso de obtención de terreos para a primeira fase da nova estación que comezaría en 2018 que pretenden licitar as 3 administracións a finais deste 2017. Ademais, Juan Bravo comprometeuse a iniciar a tramitación do proxecto global de infraestrutura que permitiría concretar a segunda fase da intermodal. Martiño Noriega saiu satisfeito da xuntanza con Juan Bravo xa que o máximo responsable do administrador de infraestructuras ferroviarias tamén abriu a porta a recuperar o antigo proxecto da estación de mercadorías da Sionlla. Por último, falouse de distintas solucións para o aparcadoiro de Pontepedriña, unha vez que o Concello non foi quen de garantir a rotación no mesmo. E continúa a polémica en torno á decisión do Goberno de levar a municipalización da Ore do Guindastre ao Pleno, sen agardar pola sentenza xudicial que podería paralizar o proceso. Hoxe foi o PSOE quen quixo contestar ao alcalde, quen onte atacou os grupos da oposición por criticar a súa decisión. O PSOE sumouse hoxe o cruce de acusacións entre o alcalde e a oposición despois de que Martiño Noriega atacara os 3 grupos por criticar a decisión de levar ao Pleno de Maio a municipalización da Ora e do Guindastre. O voceiro Paco Reyes insistiu en que todo o proceso encabezado por Compostela Aberta foi unha chapuza e queda plasmado nos informes emitidos polo secretario, a intervención e o Departamento de Persoal. Segundo o edil socialista, o único que ten interese en beneficiar as empresas privadas é o rexedor que lembrou estivo dándolle a Setex Aparqui o servizo ao longo dos meses sen ningún tipo de contrato. Aquí o único que en todo caso estaría servindo os intereses privados dunha empresa é precisamente o alcalde. Precisamente o alcalde porque o único que a unha empresa que o xuíz dixo que non podía prestar o servizo
lle encomenda que preste o servizo sen contrato, con recoñecementos extrajudiciais de crédito, con 5 prórrogas durante máis de 15 meses, e hai que decir que como non hai contrato, esa empresa non lle paga ningún canon ao Concello como se establece no informe da intervención. Que a memoria o que plantexa é que faga a xestión directa TUSA cun incremento do custe das taxas para os usuarios do 5,5%. Esa é a realidade. Gadis súmase un ano máis á celebración do Día das Letras Galegas, levando a nosa literatura aos seus supermercados. Así, os clientes que merquen nas súas tendas o día 16 recibirán un exemplar da obra Contos do Sol e da Lúa, de Elena Villar Janeiro, e un marcapáxinas dedicado a Carlos Casares. E, como sempre, o autor homenaxeado neste día será o protagonista das bolsas que se repartan estes días. Un ano máis, Gadis quere apoiar a celebración do Día das Letras Galegas e fará o pondo foco na literatura infantil e xuvenil galega da man de 2 recoñecidos autores, Carlos Casares e Elena Villar Janeiro. Desta última compañía ven de editar 30.000 exemplares da súa obra Contos do Sol e da Lúa, un recompilatorio de 7 relatos ilustrados pola pintora Ana Costas. Todos os clientes que merquen en Gadis o vindeiro día 16 recibirán de balde un destes exemplares. A autora estaba encantada con esta iniciativa, que fará que a literatura entre en todos os fogares. Contos do Sol e da Lúa servirá, por tanto, como unha promoción que fai Gadis, a que eu lle agradezo moitísimo, que se interese por unhas letras que hai que protexer e que, polo menos, o Día das Letras Galegas haxa un libro gratuito, porque creo que se vai entregar por calquera compra, compra moi pequena, porque non vai ter rexistro de compra e, por tanto, un libro gratuito destas características en todas as casas. Posiblemente, en moitas casas non podería entrar un libro se este libro se vendese ao seu precio normal, dunha tirada normal. A compañía tamén repartirá entre os clientes un marcapáxinas cun fragmento do conto A Galiña Azul, de Carlos Casares, autor que este ano se lle dedica ao Día das Letras Galegas. Ademais, tamén se fixeron máis de 2 millóns de bolsas cun fragmento da súa colección de ensaios Un país de palabras. O fillo do autor, Acan Casares, agradecía a magnitude deste proxecto que logrará chegar a figura do escritor a todos os galegos. Que unha empresa tan importante, con unha presencia tan grande nas nosas vidas, faga unha acción como esta, podería parecer unha anécdota, pero non o é. É algo que pode resultar simpático, pero dun gran valor simbólico. Para min é algo que me resulta moi tenro e moi bonito, non? Ver aquí o meu pai que eso poda distribuirse por toda Galicia. Durante os últimos 15 anos, Gadis publicou 300.000 libros en galego, algo que demostra o seu interese por impulsar a labor editorial na nosa comunidade e promover o uso da nosa lingua. Do 19 ao 21 deste mes, a Área Central acollerá a 4ª edición da feira Caravana en Compostela. Alí daránse cita as principais empresas do sector que exporán medio cento de autocaravanas nos corredores do Centro Comercial das Fontiñas e na súa praza central. Área Central repite como escenario da feira Caravana en Compostela, un encontro que chega a súa 4ª edición da man da Asociación Galega de Autocaravanas e que se vai celebrar os días 19, 20 e 21 deste mes. As empresas especializadas no sector traerán ao Centro Comercial das Fontiñas os mellores vehículos, tanto de venda como de aluguer, chegando a xuntar unhas 50 caravanas. Ademais, os corredores de Área Central contarán con casetas vinculadas a este hobby, como casas de motos, autoescolas ou axencias de seguros. En los pasillos de Área Central habrá diversos stands relacionados con este sector. Agencias de seguros para caravanas, una autoescuela para saber conducir una autocaravana, asociación de campings, vendrán de la comunidad de Extremadura y Valencia, que nos darán a conocer al público las instalaciones, sus campings y sus servicios para atraer clientes. A Asociación Galega de Autocaravanas está composta por máis de 500 socios e o colectivo do sector máis numeroso do Estado. Ademais, realiza un arduo traballo para dignificar a imaxe do autocaravanismo e poner en valor a importancia deste colectivo a nivel turístico. A Confraría da Humildade continúa a programar actividades para darlle pulo ao ámbito confrade. A próxima iniciativa terá lugar este sábado e centrarase na música ca celebración do primeiro certame Sons da Humildade, que terá lugar na igrexa de San Domingos de Bonaval.
Máis alá da Semana Santa, a Confraría da Humildade quere que o mundo confrade siga activo fora destas tradicionais datas e por iso que a entidade continúa a programar iniciativas como a que se vai desenvolver este sábado. Trátase do primeiro certame Sons da Humildade que reunirá a 3 agrupacións de música confrade. Que servirá para acercar un pouco máis este género musical a los habitantes de nuestra ciudad, con el objetivo de que Santiago y Galicia se abra un hueco dentro del ámbito cofrade nacional, tanto a nivel de bandas como a nivel cofrade. La magnitud deste certamen pode ser moi extensa e esperemos que sea moi extensa, desde que acudirán a Santiago gente de todo Galicia. No certame participarán a Banda Naval de Cornetas e Tambores de Viveiro e a Banda Nosa Señora da Misericordia tamén de Viveiro, ademais da agrupación musical Virxe da Amargura de Ferrol. Ás 12:30 farán un pasarrúas en área central, ás 5 tocarán polo casco histórico e ás 7 da tarde celebrarase propiamente o certame na igrexa de San Domingos de Bonaval con entrada gratuita. O concerto de los 40 será o encargado de abrir as festas da Ascensión o vindeiro mércores 24. Hoxe coñecíamos máis detalles do festival que terá como cabeza de cartel a Miss Cafeína. En 1991 foi a primeira vez que los 40 organizaban unha proposta musical diferente para as festas da Ascensión. 26 anos despois seguen a ser os encargados de abrir os festexos máis picheleiros con algo máis que un concerto. E que xa levan varios anos traendo a Santiago os grupos máis punteiros do momento co obxectivo de atraer o público máis novo e os estudantes que en plenos exames sempre fan unha parada para unirse ás festas da Ascensión. É máis un festival que un concerto dun grupo porque tentamos sempre de tracer varios grupos e así a mostra é máis amplia e un concerto moito máis extenso e para, sobre todo para a xente dun perfil máis xoven que basicamente este perfil pois é mellor así ten unha mostra máis amplia e tamén serve para potenciar grupos novos e estes últimos anos tracemos sempre tamén algún grupo galego para aproveitar o tirón dos outros grupos. Por orde de actuación, o día 24 pasarán polo escenario da Quintana, Druso, Luis Brea e El Miedo, Xinova e os máis agardados, Miss Cafeína. A noite estará capitaneada por Arturo Paniagua e Paulo Regueiro. A entrada é de balde ata completar aforo. Facemos repaso agora de diversos actos que tiveron lugar na cidade. Por unha banda, a pintora compostelá María Jesús Reboredo ven de inaugurar unha exposición de pintura no Hotel Araguanei, mentres que no Museo do Pobo Galego iniciou cunha primeira sesión o seu programa de foros organizados para este ano que se cumpren 40 anos de historia do museo. A pintora e poeta compostelá María Jesús Reboredo ven de inaugurar no Espazo de Arte da Fundación Araguanei Puente de Culturas unha exposición composta por 20 obras. Trátase de 16 óleos e 4 collages creados entre os anos 2000 e 2005, máis da metade deles inéditos. A autora estivo acompañada no evento presentado polo voceiro municipal do PP Agustín Hernández e polo catedrático Marcelino Agís, por numerosos amigos e caras coñecidas. Entre as súas creacións podemos ver pinturas literarias e outros lenzos realistas e románticos. Noutra orde de cousas, o Museo do Pobo Galego celebrou o primeiro dos foros programados para conmemorar durante este 2017 os seus 40 anos de vida. A sesión titulada O Estatuto do 16, Xérmolo do noso futuro, contou coa intervención de Luís Caramés, catedrático de Facenda Pública da USC, Álvaro López Mira, profesor de Ciencia Política da Universidade de Vigo, e do economista Xosé Antonio Pena. Estes foros celébranse grazas á colaboración do Parlamento de Galicia e tratan de ser un punto de encontro que poidan contribuir a facer un balance xeracional e fixar unha perspectiva de futuro reactivando a galeguidade. Toca mirar cara ao ceo para coñecer que tempo nos agarda para os vindeiros días, unha información que nos achega a Meteo Galicia. O xoves Galicia quedará na influencia das baixas presións. Desta forma espérase unha xornada de ceos anubrados con chubascos xeralizados máis probables e frecuentes pola tarde. Os ventos serán moderados de compoñente sur. O venres agárdanos un día de ceos parcialmente anubrados e chubascos intermitentes de carácter xeralizado, que serán algo máis intensos na segunda parte do día. As temperaturas mínimas non mudarán e as máximas van baixar. Os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste.
Os sábados ceos estarán parcialmente cubertos, con chuvias que comezarán polo litoral oeste que chegarán logo a toda a comunidade. As temperaturas mínimas van descender lixeiramente e as máximas non van ter cambios. O vento soprará moderado de compoñente sur. O xoves en Santiago a xornada será semellante a do día anterior, pois de novo teremos chuvias todo o día. As temperaturas máximas descenderán ata os 17 graus e as mínimas ata os 12. O venres continuarán as chuvias, que serán constantes dende as primeiras horas. As temperaturas máximas baixarán ata os 16 graus e as mínimas ata os 11. O sábado novamente o día estará caracterizado polas chuvias. As temperaturas máximas descenderán ata os 15 graus e as mínimas ata os 9. O vento soprará moderado do sudoeste. Para rematar, repasamos algunhas suxestións que lles traemos cada día na nosa axenda cultural. Isto foi todo pola nosa parte. Nun Sintres comezan os debates de Correo e Televisión hoxe en clave municipal. Silvia Castiñeiras modera esta mesa na que estarán a concelleira de Compostela Berta Concha Fernández, o edil do PP Alejandro Sánchez Brunete, o voceiro do PSOE Paco Reyes e o portavoz do BNG Rubén Cela. Nos volvemos mañá. Que pasen unha feliz xornada.